porque no nos cole temos moitos momentos de ledicia. Tamén algún que outro tirón de orellas. Pero sempre intentamos ser unha gran familia na que todos nos sintamos ben recibidos. Por iso, quixemos facer unha lembranza destes 25 anos, agradecendo a colaboración de tantas persoas que pasaron por aquí e foron deixando parte da súa vida neste recanto de ledicia que é o noso cole de Andrade. Un forte aplauso para a presentación de fotos do cole dos nenos e nenas felices.
Sonia cun futuro mellor. Cada día é algo novo e especial. Naqueles momentos de felicidad queda marcar para sacar ao pleno. Na que nos días de traballo duro e cansado. Para nadar con onde está esa escola? En Andrai. Chamase a escola dos nenos e nenas felices de Andrai. A súa porta está aberta de par en par. Buscade cando cuidado. A continuación seguiremos coa festa fora, no patio.